Cada paso que damos estamos máis preto do desenlace deste conto e hoxe Ourense ten unha nova cita no Couto. Baixo o calor do sol, os Somozas visita a nosa casa nun partido que, ao igual que todos os que restan, antóxase clave para seguir na primeira praza. Veremos que nos depara o partido con este inside do Ourense Somozas patrocinado por Peita Ingeniería.
Gracias, Pabellón Deportivo Ourense. Entra o número 16, Morel, e co número 24, Cosa, e saen o número 19, Samu, e co número 22, Ósina. Álvaro, tu carril. Pois ata aquí chegou unha nova xornada de fútbol, o punto quédase un pouco curto para o que quizáis esperábamos, pero vendo o colchón que todavía mantemos, todo o que sexa sumar é unha boa noticia. Grazas a Peite Engenhería por patrocinar este Inside e a todos vos, ourensanistas, por dar hoxe no Couto un ambiente de outra categoría. Precisamos que nos acompañedes así en todo o que queda.